Nacín traballando e quero morrer traballando. É a diversión que teño. Vai, sale, vai de excursión para lá, vai de excursión para outro lado. Se eu son feliz, aí, a miña vida que levo. E cada un temos que ser felices no ritmo que temos. Teño 71, nacín no ano 49, e chamo-me Rosa Fernanda das Penas. Teño moitas penas, son das penas. Este capítulo lévame á miña infancia, cando ía ao monte detrás das vacas dos meus padriños e co libro de vacaciones santillana debaixo do brazo, soñaba con poder contar algún día historias de mulleres como Rosa e Nuria. A ver, fun migrante, mariñeira, e despois fun labrega. Levo ando ben traballando nos barcos. E olvidaste dúas cousas. E que? Ama de casa. Pero eso xa, as mulleres fomos sempre da vida. Ah, xa, xa. E en unha ocasión chamaronme ao ayuntamiento, non sei onde foi, fixaron aí unha reunión, cantas horas traballaba. Eu casi dixen as 24. Eu estuve en Inglaterra de migrante. Aos 18 anos quitei eu, sin falar nada de inglés. Viñen a España nunhas 20 días. Conocín o meu marido. Quantos anos tiñas? 22. E marchei para Inglaterra. El xa non quería que me marchara. Pero non lle fixen caso, marcheime. E el veu atrás de min. Estuve en Inglaterra hasta que me examinei da Academia de Peluquería, e quitei todo, e despois casámonos. E despois embarquei nun barco. Caseime o 25 de maio. De que ano? Do 72. E que pasou? Morreu-me de enfermedad. Traballaba nos barcos. Sí. E ela era moi, moi forte, moi corpulento. E había veces que chegaban a un puerto e metíanse nas bodegas a pintar. Ah. A mellor como era tan forte, nin puñía mascarilla, nin a narices, eu botolle máis as culpas ao traballo ali. Sí. Entendes? O tabaco non é bon para nadie. Sí. Pero morreu con 30 picanos. Eu penso de min que máis que... Espera, que aquí estou facendo unha obra de arte. Bueno, será a primeira vez que facemos unha empanada sin fariña. O que estou facendo a empanada, si, é a primeira vez na miña vida que a faco sin fariña. Mira, teño que facer eu, que senón vai romper. Vale. Entón xa está. Non valgo para nada. Xa está, non ves como está rompendo? Sí. Porque aquí la está ricando onde lle fai falta. Sí, sí, todo ten ciencia. Onde non lle fai falta, pois non se pode darlle. Eu sempre lle botei máis as culpas a eso. Agora, o tabaco, en vez que morre moita xente a borre do tabaco. Pero non aprenden, eh? Non. Ele fumaba moito, pero dice que empezou a fumar con 20 e pico anos, morreu con 30 e pico. Isto tiña un pendello. Que eu lle, ainda non tuve para poñer outro. Aquí diante. E iso que traballo. Eh? Vamos por o pan. Como se chamaba o teu marido? Meu marido José Antonio. Parte José Antonio e teste que reinventar. Sí, claro. Que remedio. Que remedio. E como te reinventaches? Pois, empecé cando soupen que morría, pois, empecé a subir ao trator, que eu non collera o trator. Empecé a subir ao trator, despois andaba traballando, un día iba andando co trator e chorando. Ainda estaba aí vivo, pero claro, xa sabía que morría. Sí. Entón, houve marchado unha parede embaixo. Quen? Eu, co trator, iba chorando.
Eu vou marchar unha parede embaixo. Parei, frenei, me dixen, bueno, il morre. E se morro eu, que, como quedan os meus fillos? Non volvín caír outra lágrima. Levaba o meu marido morto anos. E un día, eu sola falando, dixen, Dios mío, pero que mala persona son eu. Porque un home como tiña, unha pesadilla, que nunca me caíra unha lágrima por ele. É que nin no entierro, nin en ningún lado, nunca máis chorei. O día que me chamaste aquí, aquela noite soñei con ele. E eu, nos sueños, despois ao final sabía que era un sueño. E non quería despertar. Así que mira, ya hai 40 anos que morreu. É porque non querías despertar, Rosa? Porque me encontraba a gusto, encontrábame ben. No sueño? No sueño, porque me encontraba ben. Encontrábame contenta, encontrábame ben. E recordas algo do sueño que se poida contar? É que estaba con il. Que andábamos traballando, é que estábamos con il. E non sei que era o que andábamos facendo, eu non máis sei que despois no sueño. Dime de conta que... Pois que era un sueño, contra o final, e non quería despertar. Eu nada, eu a outra persona, pois sempre compareinos, sempre nadie me chegaba onde el, todo o mundo me tiña defectos, xa pouco se acercou en min, pero o que se acercou era así. Todo o mundo me tiña, eran todos defectos. En min non valeu nunca nadie. Quedei viuda despois, e aquí veñen os problemas. Eu tiña ao pai e a mãe que me botaban unha mãe, pero meu pai xa non devía estar ben, meu pai morreu de Alzheimer. Eu axudoume unha irmá na enfermedade do meu home, e cos pequenos e con todo, axudoume unha irmá moito. Meu pai deixoume que me quitaba a irmá que a levaba para baixo, para a casa dela. Que se quería marchar, que marchara, que me quedaban cos fillos. Entonces eu dixen que non, pero claro, estaban viñan aquí e era garra todos os días, porque xa digo, meu pai non, despois deime de conta que estaba mal. E había garras todos os días. Vistes que me axudaban, os que me axudaban. E os outros, porque os meus outros eran de aquí. Pois nada, era mala, e como era mala... Tú? Claro, como quedaba necesitada e era mala, que chaca se dá? Son mala. E como era mala, pois si, vai o equipo completo. Pa nada, non se acordaban de nada. Non me axudaban a nada. Axudaronme moito máis os veciños. Despois, cando os pequenos empezaron a ter aí 7 ou 8 anos ou unha cousa así, despois, sí, que despois algo a sogra foi se acercando a min e foi me botando unha mão. Unha mão na miseria dela, pero para min era moi, moi importante. Na miseria dela, cando non hai, non se pode pedir. Que facía a miña sogra? E era o que máis me axudou. Tiña forno, non tiña forno. E dicíame que fora a cocer o pan. E compraba unha saca de farinha. A saca de farinha era unha saca de farinha, costaba 3.000 pesetas. E aí pa 2 meses, ou a saca de farinha que era de 40 kilos. Pa 2 meses ou máis. Pero iso é min, pa criar os fillos, iso pa min é unha miseria. Dicir, mírese así, non é nada. Pa min foi muchísimo, muchísimo, muchísimo naqueles tempos. Máis mulleres malas como a ti, querida Rosa. Permíteme que lles dedique este capítulo a todos os homes e a todas as mulleres que en algún momento das súas vidas tiveron que reinventarse pola perda do seu compañeiro ou compañeira de vida. A túa valentía e capacidade de reinvención definen ben a muller galega, unha especie única e irrepetible. Estou orgullosa das vacas que teño. Madre mía, se digo das vacas que teño encima da sobrinha, que compara a sobrinha cada vaca. No, cada vamos uno. A ver. A sobrinha, por orgullosa que me sinto por o problema que tuvo, é que é que non que fai a uns ao lado dela un sale feliz de todo. Sí. O problema que tuvo, teño os fillos, pero os fillos son sanos e correctos, que espabilan. Sí. Pero era pequena.
E as vacas, de logo, me sinto orgullosa. Madre mía, a ver, te eso estará ben, que compara, que poña a pequena que as vacas. A pequena é a tua sobrinha. Claro. Bueno, cada un ten o... Claro, que me sinto orgullosa, que estou... Que me sinto orgullosa do traballo que fago, as vacas que teño. Sí, pero non, Dios mío, pero a pequena que as vacas non creo que os teña moi ben eso. Pois ao mellor xa habrá que cortalo, eh? Claro. Digo eu, eh? Claro, porque va... Pero tú non comparaches as vacas ca sobrinha. Claro, non comparo pa nada. No. É as cousas que me sinto orgullosa, orgullosísima. Dar vacas e da sobrinha. Claro, pero cada unha... Dar vacas ou da sobrinha. O meu joder de Dios, principalmente será unha maioría da sobrinha, ou que? Vale, vale. As vacas son as vacas, pero a sobrinha é a sobrinha. Home, claro. Chámome Nuria López, son de Licín, son 27 veces campeoa de España, 8 veces récord de España, finalista, 3 veces finalista nunha Copa do Mundo, e atleta internacional de atletismo adaptado, correndo con unha cadeira de rodas. Pois as miñas avoas, igual que, bueno, toda a familia, non? Pero elas... En concreto, sí que foron as que transmitiron esa mensaxe de válgame Dios, tú nos que tocar a nós, que será desta pequena, cando nós non estemos. Bueno, pois a preocupación, non? Pero eu moitas veces o comentamos así na mesa, ou mellor ceando, ou vindo de viaxe, e dicimos, se estuveran aquí e realmente viran a vida que teño, non? Que acabei os meus estudios, que estou traballando, que estou entrenando, que son independente, que conduzco, que vivo sola. E bueno, teño unha vida normal. Eu creo que se viran realmente hoxe a vida que teño, estarían tranquilos. Supoño que eso eles non o contaban e sigue aínda pois esa idea, non? De que a persoa que queda nunha silla de rodas, pois xa necesita axuda para sempre. E eso non é así. É verdade que ás veces necesitamos axudas. Ás veces pois non lle chegamos a un bote que está no alto dunha estantería, non? Pero creo que esas pequenas cousas non poden entorpecer a todas as cousas que podemos facer. E hai que centrarse pois en seguir para diante e facer todo o que podamos, que esas 4 cousas que non podemos facer non nos impidan facer todo o demais. Pois aí queda iso. O problema non é tanto que ti non poidas chegar ao bote. O problema está máis na mirada que mira que ti non podes chegar. Queridas tía e sobrinha, grazas. Grazas porque neste capítulo puxestreslle cara a 2 temas polos que loito día a día de cotío. Pola nosa Galicia profunda e polas persoas como Nuria que a pesar de que moitas veces a sociedade non lle lo pon nada fácil, fan ver que a palabra normal cada día ten menos aceptación nun vocabulario inclusivo. Marcho coa visión de Nuria, coa fortaleza de Rosa e agardando que documentos audiovisuais como este fagan que a valentía, a inclusión e a reinvención estén por riba das miradas de compaixón. Co voso permiso antes de coller camiño, vou acabar o capítulo como se acaba todo na Galicia profunda. Pai, a pouco que comiches hoxe. Eh? Pai, a pouco que comiches hoxe. A ver, unha pataquiña. Non quero pataquiña. Mira, están todas pero, aquí. Pero, Rosa, por favor, pois que queden aí, fai o favor. Están todas aquí. Sí, pero mira como teño o plato, que me vai a dar unha bueno, congestión. Bueno, pois pues logo boto xe unha liña desta. Isto non é unha alita, isto é unha ala como di Armanda. Bueno, con unha pouquinha salsiña desta. Non quero. Carísima. Fai favor, por favor. Prova nada máis para que sepas como está. Que non. Que non a probaches. Como non provei comín dúas? Non, que isto non a probaches. Mira, con esta salsiña que ten aquí. Sí, salsiña, graciñas, non quero máis. Bueno, porque llevamos facer. Sí, a mí sí. Estou que revento. Un trociño de queixo. Ai, la vida. Non podo, che digo de verdade, que non come. Que queres, blanco ou tinto? Que queres tú, tinto. É a copa esta. É que empapura, é esa. Bota pouco.
Para. Estamos na aldea, non son racios pequenas. Se xa me doi conta. Dios. Voxe por unha galleta para que che vais. Ai, coñete. Por favor. Galicia.